Bueno, imos ver neste vídeo tutorial como crear unha conta de usuario. Para elo, vimos ao botón inicio e agora aquí xa recordade que desde aquí podíamos cambiar os usuarios, podemos cambiar. Eu teño neste momento 3 usuarios, un deles está activo, está conectado neste momento. Se eu cerro a miña sesión, podería entrar na de Pepe, que está aberta. Bueno, digo que temos aquí os 3 usuarios, clicando sobre un deles podemos entrar na súa conta, pero se quero crear un novo, veño aquí a cambiar a configuración da conta. Outra opción sería vir aquí a configuración, cuentas de usuario. Bueno, e aquí me aparece a miña, e agora eu veño a familia e outros usuarios, e digo agregar outra persona a este equipo. Vale, neste momento teño estes 2 usuarios, Begoña, que é administradora tamén, e unha conta local, e Pepe, que non é administrador, é un usuario estándar e é conta local tamén. Isto de conta local é esa diferencia que sabedes que hai entre contas de Microsoft e contas locais. Nos vamos a agregar unha persoa a este equipo tamén con conta local. Agregar. Aquí, en primeiro lugar, sempre que agregamos unha conta de usuario, Windows nos ofrece crear unha conta, o sea, crear un usuario con unha conta de Microsoft. Entón aquí xa nos pide o correo electrónico de Microsoft. Se usas Windows, Office, Outlook, OneDrive, Skype ou Xbox, escribe a dirección de correo electrónico e o número de teléfono para usar inicio de sesión. Ben, como nós non queremos utilizar unha conta de Microsoft, decimos non tengo los datos de inicio de sesión desta persona. E entón nos va a ofrecer a oportunidade de crear unha conta de Windows, de creala. Dice, non tes os datos de usuario de Microsoft desta persoa, pois crea aquí a conta. Pero non, eu non quero. Quero agregar un usuario sin cuenta Microsoft. E agora sí, introduzco o nome, Lola, podemos introducir un contrasinal ou non. Xa sabedes, se non metemos contrasinal, pois despois calquera pode entrar no noso usuario. Se introducimos un contrasinal, só entrarán aqueles que coñezan o contrasinal. Vamos a poñerlle un contrasinal, Lola Dolores. Dolores. E sugerencia de contraseña. Isto é, se esquecemos o contrasinal, unha pista. Eu que sei. Siguiente. Xa está creada, vedes aquí. Lola, cuenta local. Non está creada como administrador. Créase como un usuario estándar. Se eu quixera darlle privilexios de administrador a esta conta, o que faría sería ahora entrar nela, clicar sobre ela e decir cambiar tipo de cuenta a administrador. Vale, sería así de fácil. Se eu quero eliminar unha conta, por exemplo, aquí desde este sitio igual, desde configuración de contas de usuario, pois vedes que está aí a opción de quitar. Quero eliminar a conta de Pepe, pois quitar. Esta persona necesita cerrar sesión antes de eliminar a cuenta. Bueno, vale. Como está aberta, vistes antes que estaba aberta a conta de Pepe, non a podemos eliminar. Pero a de Lola sí. Eliminar cuenta e datos. Vale, xa está eliminado así de fácil. Os administradores podemos facer isto, os usuarios normales non. Eu se tivese entrado como Pepe non podería nin crear nin eliminar contas de usuarios. Bueno, e non hai moito máis que contar con respecto aos usuarios, así que creo que imos deixar aquí o vídeo tutorial.